El é Toribio. É un polonado co fin de ser destinado ao consumo humano. O seu destino cambiou cando puido vir ao Santuario Bacaloura. No ano 2017, en España asasináronse para consumo 760.611 aves. Os polos de cría son confinados en granxas sen acceso á luz do sol, aire fresco ou calquera elemento que encontrarían no seu hábitat natural. Toribio, como case todos os animais destinados ao consumo, está seleccionado xenéticamente para obter a maior cantidade de carne no menor tempo posible. É de raza broiler, ou como se di comúnmente, de engorde. O seu corpo creceu tan rápido que as súas articulacións e a súa estrutura ósea non estaban preparadas para soportar tanto peso. Toribio chegou ao santuario con poucas semanas de vida e, aínda que tivo unha boa alimentación, a súa predisposición xenética provocou a súa coxeira, xa que as súas patas non podían soportar o peso do seu corpo. En realidade, a idade de 6 semanas, o 90% dos polos son tan obesos que xa non poden nin camiñar. Esta é a idade na que os envían ao matadoiro. Entre esta imaxe e esta, hai pouco máis dun mes de diferenza. Toribio recuperouse moi ben gracias aos coidados e tratamentos que recibiu para recuperar a súa musculatura e masa ósea e ser capaz de volver camiñar. Ata os anos 50, antes da chegada da produción industrial ao escuro mundo da industria da carne, a esperanza de vida media para un polo era de 15 anos. Coa axuda da selección xenética, empezáronse a cruzar razas distintas para obter o máximo beneficio dos seus corpos. Das galiñas interesaba a súa produción de ovos e dos polos a súa carne. As galiñas pasaron de vivir 15 anos a 5 e os pitos de 15 a 2. Toribio poderá vivir no santuario a súa vida ao completo, pero non esquezamos que o máis probable é que morra antes de cumprir os 2 anos. Nun tempo volverán os problemas de mobilidade debido ao seu peso e empezarán os problemas cardíacos ou respiratorios. Nos coidarémolo, respectarémolo e loitaremos por saír de cada focha e sobre todo para que os demais membros da súa especie non teñan que seguir pasando por este pesadelo. Facerse vegan é a única forma de acabar con isto. Non deixes pasar ningún día máis sendo partícipe destas atrocidades, porque xa sabes, moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode cambiar o mundo.